un proxecto ambicioso que quería priorizar a mobilidade peonil nesta avenida Luis Rotafort. É un día importante para Sanxenxo, tremendamente importante, porque isto é unha demanda histórica, como todos e todas sabedes, unha demanda histórica que hoxe pois, vemos todos feitos en realidad. Esta calidade moi dificilmente podemos topar ninguna rúa, en ninguna cidade, non xa en Sanxenxo, que teña este nivel de calidade e este nivel de estética tamén. Non? E que no século XXI o espacio público xa non pode ser das catro rodas, ten que ser das dúas pernas, ten que ser para disfrute das persoas. Este proxecto cumpría con todas esas características que nos queríamos e a verdade é que quedou espectacular.